Bos días. Ábrese a sesión. Como punto preliminar é a prestación de promesa ou xuramento de acatar e gardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Autonomía de Galicia do novo deputado don Julio Torrao Quintela. E todo elo facemos dando cumprimento ao previsto no artigo 7.1 do Regulamento da Cámara, por o cual procedo a solicitar a prestación de promesa ou xuramento de acatar e gardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Autonomía ao novo deputado. Seguindo o procedimento, a fórmula é de contestar si xuro ou si prometo a pregunta desta presidencia. Prego lle responda dentro do escano a pregunta que lle vou a formular. Pómonos de pé, por favor. Don Julio Torrao Quintela, xura ou promete acatar e gardar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Galicia? Sí, prometo. Gracias. Unha vez prestada a promesa, adquire vostede a condición plena de deputado. Benvido novamente ao Parlamento. Continuamos coa orden do día. Punto único é o debate anual sobre política xeral. Para elo é a comparecencia do señor presidente da Xunta de Galicia para informar e debater respecto da situación política da Comunidade Autónoma de Galicia. Ten por elo a palabra o señor presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela. Moitas gracias, señor presidente. Señoras e señores deputados do Grupo Popular, do Grupo do BNG, do Grupo Socialista e do Grupo Mixto, convidados presentes, medios de comunicación galegos e galegas. Gracias a todos por acompañarnos hoxe. Se me permiten unha mención especial, tuve ocasión de facelo personalmente, pero o portavoz do Partido Socialista polos duros momentos que lle tocou pasar a semana pasada. Señorías, hai 2 anos este Parlamento investiume como presidente de Galicia e o fixo para cumplir o mandato que formulou o noso pobo nas urnas. Adquirir compromisos está ao alcance de calquera, probablemente, pero para cumplilos é necesario algo máis, moito máis. É necesario ter principios, ter determinación e contar cun equipo que axude e acompañe en cada paso. Nun momento onde a política semella, para algúns é certo, algo cada vez máis frívolo e falto de compromiso, eu veño aquí a reivindicar todo o contrario, a reivindicar a política sólida, a reivindicar a solidez que dá facer o que se promete, a solidez que dá gobernar para servir e non para estar solo no cargo ou para sobrevivir. A solidez que só se pode mostrar cando un sabe a quen se debe, cando sabemos a quen nos debemos. E eu teño claro que debémonos a Galicia por riba de todo, e a nosa forma de responder a esa confianza é afrontando os desafíos que ten a nosa terra. Sen medo, sen hipotecas e sen vacilacións. Superado hai uns días o ecuador desta legislatura, solicitei celebrar este debate de política xeral. Para que? Pois para facer balance dos logros que acadou Galicia ao longo deste tempo, para valorar o cumprimento dos compromisos adquiridos e para analizar os desafíos que temos por diante. Señorías, estas comparecencias de rendición de contas só se evitan cando non hai contas que render. Ou dito de outra maneira, as evitan quenes non queren rendir contas. Por iso, no noso país, en España, só se celebrou un debate do Estado-Nación en 8 anos. E por iso en Galicia celebramos esta sesión rigorosamente, igual que aprobamos os orzamentos todos os anos, salvo no caso do debate desta autonomía cando hai debate de investidura. Nestes 2 últimos anos, Galicia pasou por momentos mellores e por momentos peores, é certo, pero creo sinceramente, e deso falarei hoxe tamén, que no cómputo global gañan os bons momentos e os motivos para a esperanza. Galicia continúa creando emprego e o paro está en mínimos dende que existen datos, como certificaron esta mesma semana os datos correspondentes ao mes de marzo, sin ir máis lonxe. Os salarios están en máximos históricos, aínda que, por suposto, segue habendo moita marxen para que suban e terán que facelo da man do incremento da productividade para absorber a inflación, que tamén sigue medrando moito máis do que debería. Seguimos aproximándonos á media da riqueza da Unión Europea. Levamos unha década converxendo e pasamos do 76 ao 84,5%. O noso tecido empresarial segue demostrando unha boa saúde. Levamos 3 anos consecutivos nun mundo tan convulso, superando os 30.000 millóns de euros en exportacións e xa acabamos de sobrepasar o País Vasco. Somos líderes en reducción das emisións netas de efecto invernadoiro e neste ano imos ser os primeiros en contar cun mercado voluntario de créditos de carbono, a primeira comunidade autónoma. Dous de cada tres galegos menores de 3 anos están escolarizados, 15 puntos máis que a media nacional. Galicia é a comunidade na que as condicións sociais e económicas dos alumnos influen menos nos seus resultados académicos. Galicia conta co mellor calendario de vacinación do mundo e seguimos ampliando, queremos seguir mellorando. Os hospitais galegos levan 3 anos seguidos realizando cada ano máis operacións cirúrxicas. E exactamente a día de onte, 93.892 galegos dependentes están a recibir un servicio ou prestación. O que é o mesmo, o 99,4% dos que teñen dereito a ela e 20.000 persoas máis das que estaban recibindo o inicio da legislatura, gracias en parte ao plan de choque que, por certo, nos acaba de recurrir o Goberno central. Señorías, Galicia avanza e Galicia crece de xeito equitativo, sustentable e, o que é moi importante, con cohesión social. E, por suposto, o Goberno galego, como é a nosa obriga, acompaña este crecemento cunha folla de ruta que foi a aprobada democráticamente por unha maioría dos galegos, o programa electoral do partido que, despois de pedir a confianza, a obtivo gañando as eleccións. 2 anos despois das eleccións autonómicas, o Goberno galego, a Xunta, cumpriu xa ou ten en marcha para a súa execución, quedan 2 anos, máis do 85% das medidas ás que nos comprometemos para este período de 4 anos. A palabra para nós segue tendo valor, moitísimo valor. Facemos exactamente e cumprimos con nosa obriga o que votaron as galegas e galegos. E, por suposto, Galicia non é allea ás incertezas cada vez máis do panorama internacional. A sucesión de acontecementos que vivimos nos últimos anos, a pandemia, a guerra en Ucraína, a actual en Irán, tivo e ten e terá probablemente efectos directos e en absoluto desexados. Para os cidadáns nunha importante suba dos precios, especialmente os que máis afectan a súa vida diaria. E para as empresas unha importante inestabilidade que dificulta o seu día a día e tamén a planificación a medio e a largo plazo. Xa mobilizamos máis de 270 millóns de fondos autonómicos para paliar o impacto da guerra nas economías domésticas e no tecido productivo. Señorías, ante un contexto incerto, son moitos os territorios que se están a deixar seducir por opcións políticas populistas que beben do medo e que traducen ese medo en agresividade e en polarización. E por iso estou especialmente orgulloso de que Galicia non caese nesa forma de facer política. Esa forma de facer política que, ao meu modo de ver, resulta incompatible coa nosa forma de entendernos, coa nosa forma de vivir e coa nosa forma de entender e convivir co mundo. Eu creo firmemente que o camiño de Galicia que se labrou nestas 4 décadas de autonomía é o máis axeitado para protexernos e reforzarnos neste momento tan complicado. Agora máis que nunca compre non esquecer canto custou conseguir o que hoxe temos. Cando a gobernabilidade e a normalidade institucional se converten por aí fora en algo excepcional, en Galicia desfrutamos dela con toda normalidade. Cando aprobar uns orzamentos ano a ano se pretende, por algúns, algo exótico, algo innecesario, algo casi caprichoso, En Galicia é o normal, porque é o normal, é o que hai que facer. E cando a polarización parece unha condena que amenaza as sociedades, en Galicia fuximos de todo eso reivindicando o respeto e a pluralidade. Esa é a nosa forma de facer as cousas, a nosa Galicia calidade, prudencia, humildade e tolerancia. Aínda que algúns se empeñen en facernos ver que o contrario é o que funciona, non debemos ter medo e debemos manter o noso propio camiño. E agora que volvemos de catarnos unha vez máis, a veces o esquecemos, de que a xeografía é determinante, de que a xeografía ten un impacto directo e que a realidade se entende mellor diante dun mapa, cómpre reivindicar máis que nunca o emprazamento privilexado que ten Galicia. Somos o mellor balcón atlántico, unha ponte entre o vello e o novo continente, e non só en termos físicos, que tamén en termos humanos. A palabra Galicia significa moito para millóns de persoas nos cinco continentes. A nosa condición de pobo emigrante foi unha condena antano para moita xente, hoxe convértese nunha excelente oportunidade para reforzar o noso papel a nivel internacional. Falamos con voz propia ante as institucións europeas, asumindo durante este último ano a presidencia da delegación española no Comité das Rexións. Eso nos permitiu manter contactos e reunión con comisarios e altos cargos das áreas máis relevantes para Galicia. E mesmo recibimos aquí, na Praza do Obradoiro, a presidenta da Comisión Europea. Hai que continuar cultivando esa Galicia aberta, sen complexos, que pide paso no novo escenario, no nacional e no internacional. Galicia nunca se pechou en si mesma e nunca xamais pode facelo. Temos moito que achegar. Galicia calidade debe ser un lema que se escoite cada vez no mundo enteiro. E se queremos ser fortes fora, o primeiro, lóxicamente, se non sería imposible, é ser fortes dentro. E non se pode ser fortes, nin ningunha sociedade pode ser xusta se se constrúe sobre a desigualdade de oportunidades. E se falamos de oportunidades e de igualdade, hai que falar de moitas cousas, pero neste momento, especialmente porque preocupa moitísimo os galegos e as galegas, hai que falar de vivenda. A vivenda creo que a estas alturas está claro, é un obxectivo constante e irrenunciable para o goberno galego nestes 4 anos. Un eixo político absolutamente prioritario. No 2024 marcámonos unha meta ambiciosa: duplicar en 4 anos o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000. Señorías, hoxe podo confirmarlles que todas as novas vivendas comprometidas, as 4.000, o 100%, xa están en marcha. E en poucos meses comezaremos a entregar as primeiras chaves en Pontevedra, en Santiago e así sucesivamente ata cumplir o compromiso. Comprometémonos tamén a desenvolver solo para 20.000 vivendas protexidas e xa son unha realidade 12 proxectos de interese autonómico residencial, que é a figura que nos vai permitir cumprir ese obxectivo a maiores das 20.000 vivendas. Nun ámbito tan sensible para a xente como é a vivenda, en o que os prezos cada vez máis elevados son unha preocupación cada vez máis central para tantos galegos, é, por desgracia, cada vez tamén máis habitual que se escoiten propostas demagóxicas e baleiras de contido. Nós témolo claro, menos dogmas e máis obras de construción. Por qué? Porque os dogmas levan a situacións como as que estamos vendo, a que desapareza en menos dun ano máis na metade da oferta de inmobles en alugueiro, como está sucedendo na única zona de Galicia, na única cidade que a día de hoxe está declarada, porque así o quiso, como zona tensionada. En cambio, a construción de obras, esa aposta, permite que cada vez máis persoas poidan comprar ou alugar unha vivenda asequible. Señorías, a Xunta nunca vai construir muros para dividir a xente. Eso llo deixamos a outros. Nós imos construílos para sustentar vivendas que as persoas poidan habitar. E, por suposto, hai que traballar no eixo da vivenda e moitos máis frontes para mitigar esta crisis. Menos impostos, Falaremos diso tamén, menos burocracia, máis axudas para reformas, especialmente no rural, máis propostas novidosas, atrevidas, valientes, para poñer en valor espacios desaproveitados, máis medidas para que os edificios inacabados, os locais comerciais en desuso poidan ter unha segunda vida e unha oportunidade para moita xente. Eu creo que estamos avanzando na boa dirección na da vivenda de calidade. E agradezo, ademais, a colaboración de moitos concellos de todas as cores políticas, non só do Partido Popular, que están a implicarse coa Xunta para conseguir este obxectivo. Obxectivo común que é dignificar e prestixiar a vivenda protexida. Construir vecindarios agradables, vivibles, acolledores e con todos os servizos, servicios de calidade, para que toda a xente que vive neles faga vida de barrio, vida de cidade, vida de vila nos que están, os encha de vida. Por iso, como decía, hai que seguir dando pasos. E quero facer dúas, ou anunciar, perdón, dúas decisións que queremos adoptar orientadas a que as vivendas que estamos a construir sexan aínda máis accesibles para máis persoas, para as persoas traballadoras, para moitas persoas que a día de hoxe, no mercado actual, moitas veces ben complicado o acceso a unha vivenda, aínda que teñan un soldo digno, pero non dabondo para poder comprala no mercado libre. Recordarán que en 2025 incrementamos xa o teito máximo de renda para acceder a unha vivenda pública. Tamén que reservamos para as persoas de menos de 36 anos o 25% dos pisos de protección pública en venda e o 40% dos que se ofrecían en alugueiro. Hai que dar un paso máis. E sobre esta base tomamos, como decía, dúas decisións. A primeira, imos volver a elevar o limiar o límite máximo de renda ata catro veces o IPREM. Isto como se traduce na práctica? En que, por exemplo, unha parella que teña un fillo e que ata agora tiña un límite de 2.250 euros brutos mensuais en 14 pagas, e a partir de non podía acceder á vivenda, agora se eleva ese límite ata o 3.500 euros para que poidan acceder máis persoas á vivenda. E se falamos de familias numerosas, o teito elévase aínda máis, ata 4,5, 4,5 veces o IPREM. Por exemplo, un fogar con dous proxenitores e tres fillos pode hacer unha vivenda protexida cun novo limiar máis alto, 4.150 euros brutos mensuais de ingresos. Esta é a primeira decisión, que se pode traspasar a moitísimos exemplos e todos darán máis posibilidades para acceder a vivendas a persoas que ata agora non o podían facer. A segunda decisión, reservar o 30% das vivendas públicas en venda para persoas de entre 36 e 45 anos, porque temos detectados que son os que máis dificultades están tendo para acceder a este tipo de vivenda. E darlle ademais unha especial preferencia ás familias que sexan pais de nenos pequenos. Son os que máis dificultades teñen para a mobilidade xeográfica e, polo tanto, son os que hai que facilitarlle máis hacer unha vivenda no sitio onde estén residindo. Por que facemos todo isto, señorías? Porque creemos que a vivenda pública debe estar ao alcance de canto máis persoas, millor. O alcance de estratos, segmentos de poboación que ata agora non podían acceder. Clase media, que en moitos casos se veía excluída e se ve excluída de outras axudas e, polo xeral, tamén deste tipo de vivendas. Agora o terán un pouco máis sinxelo. Industria e enerxía. Fundamental tamén para o noso presente e o noso futuro. O mes pasado, a Comisión Europea presentou unha lei de aceleración industrial que parte dunha certeza, que Europa necesita apostar pola industria, apostar decididamente para manter e reforzar o seu peso internacional cada vez máis ameazado. Isto que vale para Europa vale tamén para Galicia, especialmente neste momento para Galicia. Creo que partimos tamén aquí dunha boa situación. O índice de produción industrial sigue medrando en Galicia, mentras que no conxunto de España está descendendo. O emprego industrial está en máximos en Galicia dende o ano 2010. 3 anos consecutivos de subidas nos levan a que haxa máis de 192.000 persoas traballando na industria en Galicia. E, consecuentemente, a industria ten un peso tanto no emprego como no noso Producto Interior Bruto por riba da media nacional e medrando. E hai que seguir por este camiño. Afortunadamente, a Galicia atrasada e ancorada nunha economía prácticamente de subsistencia é solo un mito. Algúns, eles saberán por qué, lles interesa que ese mito siga pervivindo. Pero non é así. A realidade é ben distinta. Temos un tecido empresarial moderno, aberto ao mundo, empresas que están en todo o mundo e que nos enorgullecen, pero tamén pequenas empresas que fan o seu labor, todas competitivas, todas con marxen para seguir crecendo e para crear empregos de calidade, que fagan subir os salarios. Esta é a mellor maneira de protexer as economías, tamén as domésticas. Protexelas frente á inestabilidade económica, á inflación e para reter talento. As empresas galegas ofrécenos cada día milleiros de motivos para creer. O traballo atrae máis traballo. E por eso imos seguir coa nosa estrategia. A día de hoxe hai 14 proxectos industriais estratégicos declarados en Galicia, que van dende o hidróxeno verde, o biometano, plantas de produtos do mar conxelados, centros de datos, industria agroalimentaria. A nosa non pode ser unha terra de monocultivo económico. Temos moitas potencialidades, e, polo tanto, debemos abrir cada vez máis vías de negocio. Xa temos plans directores da automoción e do naval, que nos reforzan nos sectores nos que somos históricamente fortes. E hai outros sete sectores estratégicos que, antes de que remate o primeiro semestre do ano que ven, terán tamén o seu plan director. E como evidentemente non somos unha illa, hai decisións do Goberno central, que tamén é o noso goberno, que nos afectan e nos limitan e que deben ser tratadas tamén neste debate. Por exemplo, a menos de 5 meses para que rematen o prazo de execución e certificación dos fondos Next Generation, sigue habendo máis de 16.000 millóns de euros sin executar dentro dos PERTES industriais que o Goberno central decidiu reservarse en exclusiva. Estaban chamados a modificar, revolucionar o noso tecido industrial, o español e, polo tanto, tamén o galego. Están sin utilizar, nunca hai son. Podían terse aproveitado, moitos deles, en proxectos en Galicia e ao final non lle van a aproveitar a ninguén. E tamén falo do escaso e pouco entusiasta apoio a infraestructuras fundamentais para Galicia, o hidroducto, antigo gasoducto a Coruña-Zamora. Fixemos todo o necesario, todo o que se nos pediu para que fora unha realidade. Necesitamos un empuse, un apoio moito máis decidido do Goberno de España, igual que está apoiando outras infraestructuras estratégicas noutras comunidades autónomas que parece ser que lle interesan moitísimo máis. E, por suposto, falo, non podo deixar de facelo, do uso partidista de algo tan importante e tan estratégico como a rede eléctrica, a planificación eléctrica, usada, e volvo a dicilo, para estrangular proxectos que noutros territorios contarían e contan con apoio incondicional con moitos menos requisitos. Toda unha provincia sin planificación eléctrica por unha maniobra política. Non me cansarei de repetilo. Pero, pese a estes atrancos, temos que seguir traballando. Hai novas oportunidades en moitos campos, sector aeroespacial e de defensa. Hai que aproveitar as circunstancias. Non as provocamos, pero outros os van a aproveitar. Por lo tanto, Galicia ten que facelo. Contamos cunha estrategia que busca mobilizar 900 millóns de euros. En este mesmo ano licitaremos os primeiros acordos de asociación para atraer a Galicia investimentos potentes neste ámbito, polo que Europa vai apostar nos próximos anos. Tamén hai moitas oportunidades no sector mineiro, que supón miles de postos de traballo directos en Galicia agora mesmo e que pode supoñer moitísimos máis. En Galicia existen 18 dos 34 materiais críticos identificados pola Unión Europea. Moi poucas rexións europeas teñen esta condición. O ano pasado sacamos a concurso dereitos mineiros e este ano lanzaremos un proceso semellante, centrándonos nestes novos metales estratégicos e tamén metales minerales estratégicos e tamén nos minerais clásicos na minería galega, granito, lousa, cuarzo, que siguen tendo moitísimo potencial. E, por suposto, falar de industria é tamén falar de enerxía. Non temos gas, pero temos unha planta regasificadora das máis potentes de España, das que mellor funcionan e que agora, máis que nunca, se está revelando como estratégica polas crisis de suministro de combustibles que estamos padecendo. Tampouco temos petróleo, pero disponemos de algo tamén moi valioso, o noso ouro verde e azul, a auga, o vento, os nosos recursos renovables. E temos que aproveitar este potencial. Imos seguir apostando por unha eólica terrestre ordenada e respetuosa co medio ambiente, por moito que lles pese a algúns. E tamén queremos apostar, non queremos renunciar, non ten ningún sentido a unha eólica mariña sempre que sexa, e pode selo, plenamente compatible co aproveitamento dos nosos recursos pesqueiros, que son fundamentais. E exploraremos outras fontes de enerxía renovables que teñen moitísimo potencial, que están casi empezando. A hidráulica reversible, a enerxía ondimotriz, esas pilas xigantes que todo o mundo vai buscar no futuro e que poden supoñer enormes investimentos no presente, no futuro inmediato, en Galicia. E ademais estamos convencidos de que todo este desenvolvemento das renovables ten que vir, non pode ser de outra maneira, acompañado de beneficios directos para os lugares nos que se instalen. E para iso constituímos unha fórmula pioneira. En España non existe ningún outro modelo con este grado de desenvolvemento. Está inspirado en países donde este modelo xa funciona. Noruega, sin ir máis lonxe. Estou falando da Sociedade de Recursos de Galicia. Os descontos do 80% na factura da luz, cos que van contar xa medio milleiro de fogares na Mariña, onde está o primeiro parque eólico adquirido por Recursos de Galicia, creo que un perfecto exemplo de por donde hai que ir. Isto ten que ser solo o principio e, polo tanto, anuncio que nas vindeiras semanas iniciaremos, xunto cos nosos socios, xunto coas empresas potentes e implicadas coa Xunta de Galicia neste proxecto, unha ampliación de capital de Recursos de Galicia para que as galegas e galegos xestionemos e participemos cada vez máis en instalacións e explotacións e teñamos retorno social a través de descontos na enerxía que consumimos. En definitiva, señorías, en materia industrial enerxética, que é o noso futuro, sempre que haxe unha oportunidade compatible co respeto ambiental, compatible co respeto ás normas, a Xunta vai aproveitala para que non a aproveiten noutros lugares. Este é un mundo competitivo, non ten ningún sentido deixarlle sempre por sistemas oportunidades a outros. Sempre que se habla unha posibilidade intentaremos convencer os investidores para que veñan a Galicia. Decides que aquí terán as máximas garantías. Seremos rigurosos, pero tamén os ampararemos si cumplen. Entre progreso e estancamento, sempre ten sentido escoller progreso. É absurdo decidir quedarse estancados como algúns pretenden. A preservación ambiental e o progreso son perfectamente compatibles. O que non son compatibles é coa politización de todos estes proxectos. Eu teño absolutamente claro, señorías, defenderá o meu goberno unha política económica da que todos os galegos se poidan sentir orgullosos, implicados, especialmente a xente nova. Xente nova para que poida quedarse aquí, para que poida exercer a súa vocación, aquilo que estudiou, para que teña traballo de calidade, emprego cualificado, emprego ben pagado, acorde coas súas aspiracións e o seu proxecto de vida. E así hai que facer as cousas, e o demais son demagoxias, e o demais é non querer entender a realidade. Serei firme, seremos firmes porque o merecen os galegos de hoxe, pero tamén os galegos de mañán, os que se están formando agora mesmo. E por eso, frente aos que por sistema din non a todo, seremos sempre que se cumpra a Galicia do sí, que é o que esperan os galegos. O noso sector primario, señorías, tamén é fundamental. O mar se identifica coa esencia mesma do que somos. A pesca, o marisqueo, a acuicultura e a transformación dos produtos do noso mar son un pilar da nosa economía. É certo que os temporais dos últimos meses supuxeron unha drástica baixada na salinidade das augas e, como consecuencia, as poboacións de marisco sufriron moitísimo. Por iso autorizamos recentemente no Consello da Xunta unha inxección de casi 23 millóns de euros para que os que realmente saben, que son os que salen todos os días a mariscar, a traballar no mar, teñan todo o apoio necesario para a recuperación e rexeneración do seu medio de vida. Recuperar as rías, como estamos a facer, por exemplo, na Coruña e Pontevedra, non é poñer unha tirita sobre unha ferida puntual, non, é moitísimo máis que eso, é reforzarnos para que o marisqueo, a pesca, siga sendo unha clave no noso futuro. E para iso combateremos tamén a intención do Goberno, non disimulada nin siquera, de cambiar pola porta atrás o Regulamento Xeral de Costas. Este movimento non só está a crear unha enorme inseguridade xurídica, é que unha deslealdade despois da sentencia do Tribunal Constitucional e está a poñer en risco o desenvolvemento e os proxectos a futuro dun sector clave para Galicia, a acuicultura, sin ir máis lonxe, pero non solo, 5.000 traballadores que agora mesmo poden ver comprometidos as súas expectativas de futuro. E no que queda de legislatura seguiremos impulsando a renovación da frota e loitando por un marco financiero comunitario que permita seguir apoiando a pesca, permita seguir reemplazando os barcos antigos por outros máis modernos, seguros e eficientes no uso de combustibles. E, por suposto, este apoio ao mar abarca a toda a extensa cadena de valor dos produtos do mar, que rematan na industria transformadora e conserveira, as máis potentes de Europa, e, polo tanto, tamén seguiremos colaborando con eles. E, por suposto, como continúa preocupándonos e moito cada vez máis o descenso sostido no consumo do peixe, volvemos a mandar unha mensaxe ao Goberno central e lembrarlle que aínda non é tarde, é certo que cada vez máis, pero aínda estamos a tempo para rebaixar o IVE dos produtos do mar, que é unha das mellores políticas de saúde pública e tamén política económica, alo menos para Galicia. O merecemos e o demandamos. Falaba de sector primario e, ademais do mar, por suposto, outro piar é a gandería e a agricultura. A nosa gandería e a nosa agricultura, que é un piar tamén económico, social e territorial nun país como o noso, que entende a produción de alimentos como un sector estratégico ligado á calidade, á sustentabilidade e tamén, por que non dicilo, a nosa propia identidade. Temos granxas cada vez máis profesionalizadas, cada vez máis diversas e cada vez máis competitivas. Viviron nos últimos anos unha intensísima modernización, un relevo xeracional sin perder a súa identidade e as súas raíces. Milleiros de explotacións agrícolas e gandeiras en Galicia sosteñen emprego, fixan poboación e contribuyen a un desenvolvemento equilibrado no que o rural non é periferia, é cada vez máis centro de oportunidades. Pechamos 2025 cun récord de produción leiteira. Por primeira vez, 3 de cada 4 litros se transforman xa en Galicia, non fora, deixan aquí ese valor engadido. E o vacún de carne, especialmente, e a carne en xeral, está en cifras de facturación nunca antes vistas. Unha ollada a todo isto permite optimismo, pero en ningún caso relaxación nin euforia. Son moitas as ameazas que temos agora mesmo. Estamos vendo o risco, xa está aquí, de baixada xeralizada dos precios do leite en orixen. Hai que seguir traballando para evitalo e para atenuar ese impacto, incluindo, se é necesario, onte o decía a consellera de Medio Rural, poñer a situación en mans da Comisión Galega de Competencia e abrir expedientes si se detectan incumprimentos, e seremos inflexibles na inspección e na denuncia se procede. E ao mesmo tempo actuaremos frente á entrada en vigor do acordo comercial entre a Unión Europea e Mercosur. Que fácil é negarse, como se fora a decir que non se faga e conseguilo. Non é así. E, polo tanto, o que temos que ser é prácticos e intelixentes. E ser intelixentes é estar vixiantes para maximizar as oportunidades, que tamén as hai, e mitigar os riscos que existen. Para populismos e para demagoxias xa están os de sempre. E, polo tanto, dispoñemos dun plan propio de medidas de vixilancia e control que xa estamos executando e defendemos con firmeza a posición do sector ante o Goberno central. e ante a Comisión Europea para que fagan o mesmo que está facendo Galicia na esfera das súas competencias e capacidades, que son moito maiores. E seguiremos facendo todo o que estea na nosa man para garantir que a Política Agraria Común, a futura PAC do período operativo 2028-2034, que xa está aquí ás portas, conserve unha forma de xestión eficaz e siga dispoñendo dun volumen suficiente de fondos para seguir modernizando o noso agro e para seguir garantindo o desenvolvemento do rural. Isto tamén é fundamental. Acabamos de estar co comisario responsable e Galicia non vai baixar a guardia neste empeño. E seguiremos avanzando na mellora da nosa estrutura territorial agraria para que o esquema de minifundios que sempre houbo en Galicia e é parte da nosa identidade, se adapte ás necesidades modernas. Desde o ano 2020, por non remontar máis atrás, remataron 38 concentracións parcelarias, 26.200 hectáreas agrupadas, máis de 20.000 propietarios concentrados. Ata o final da legislatura prevemos pechar outras 25 parcelarias, 23.000 hectáreas máis, e seguir, porque isto é unha tarefa inacabada. Polo tanto, seguiremos defendendo un agro forte, digno e respetado, porque cando avanza o campo galego, avanza Galicia. E se ten que avanzar o sector agrogandeiro e a agricultura, que decir do sector forestal tan fundamental en Galicia? Pudimos comprobar, por desgracia, con toda a crueza, o ano pasado, que o despoboamento da superficie rural e a falta de limpeza das parcelas é un factor determinante que alimenta os grandes incendios forestais. Hai que traballar en prevención. Tan só en materia de prevención, nos últimos 8 anos triplicamos os fondos destinados a limpezas e obras preventivas nos montes. Multiplicamos por 5 o número de hectáreas de monte ordenadas e incrementamos nun 50% a superficie de frondosas. Hai que seguir por este camiño. A día de hoxe xa están en marcha os compromisos adquiridos neste mesmo Parlamento no pasado mes de setembro na miña comparecencia despois dos incendios de agosto. Xa están habilitados da man dos concellos un reforzo da xestión das faixas secundarias. En 3 meses están adheridos tantos concellos como nos 6 anos anteriores. Casi 300 dos 313. Agardo que sexan todos, e se non é así, agardo que os que non se adhiran asuman as súas propias responsabilidades. Seguimos traballando para que as comunidades de montes invistan máis en prevención do que están facendo ata agora. Hai magníficos exemplos, pero outras comunidades teñen que invertir máis nos seus propios bens, en previr. Elimináronse trabas burocráticas ao aproveitamento forestal e estemos en plena contratación de catro novos medios aéreos que se engadirán ao forte dispositivo que xa traballou o ano pasado. Xa están pagadas, por certo, todas as axudas para a reconstrucción de vivendas, negocios, infraestructuras medioambientais e resoltas xa 700 solicitudes de explotacións agandeiras e forestais, 7,5 millóns de euros. Seguimos, por suposto, agardando a que o Goberno Central faga a súa parte. Isto é unha tarefa conxunta. Así mo dixo o presidente do Goberno cando nos visitou en plena vaga de lumes en Ourense. Pedinlle a creación dunha base de unidade militar de emerxencias en territorio galego. Nada soubemos dende entón, absolutamente nada. Tamén espero que non se teña que repetir, ogallá que non, un verán como o pasado para que o Goberno Central volva a acordarse dese pacto de Estado que foi o eixo central da súa comparecencia ese día en Ourense contra o cambio climático. Cero avances, ningunha conversación, ningún contacto máis aparte de ese día en Ourense. Hai un par de semanas presentamos ante o Consello Forestal un Pladiga, un plan contra incendios que contempla actuar sobre un 70% máis de superficie que o ano pasado a nivel preventivo, limpeza, e incorporar máis efectivos, 170 a maiores dos que xa había o ano pasado. Ademais de duplicar a unidade de extinción que imos dedicar a actuar nos incendios máis complexos, nos grandes incendios que se están vendo en toda España nos últimos anos. Señorías, o tema do emprego tamén ten que ser un tema fundamental. Galicia crece e, polo tanto, o paro está en mínimos de 2 décadas, dende que hai datos. A poboación activa ocupada sigue en crecemento, hai máis asalariados que nunca e máis xente con contrato indefinido. Hai que acompañar e consolidar esta evolución e, polo tanto, hai que facer unha política de emprego axustada ás necesidades reais, o que piden as empresas, os autónomos e os traballadores. En formación seguiremos insistindo nas microcredenciais, que é a fórmula que se demostra frente aos planes tradicionais que funciona. Formación rápida, inmediata, a que demandan as empresas e os traballadores. Seguiremos renovando o Servicio Público de Emprego con ferramentas de inteligencia artificial para ser máis efectivos e máis eficaces na axuda á xente que busca traballo. E tamén, por certo, centraremos os esforzos nos demandantes de emprego que realmente teñen vontade de traballar, os que van á oficina de emprego porque realmente o que queren é atopar un traballo ou mellorar o que xa teñen. Esa xente merece todos os esforzos e aí temos que concentrarnos. E, por suposto, seguiremos garantindo os apoios para que se sigan contratando os colectivos con maiores dificultades de inserción laboral. E haberá que seguir recoñecendo o enorme mérito de todos os autónomos. Temos unhas maiores porcentaxes de autónomos de toda España. Valentes que levantan cada mañán as versas dos seus negocios, que lle dan vida ás nosas vilas e que dan forma ás súas ideas empresariais. Xa unificamos todas as axudas para autónomos, facilitámoslle unha tarefa que antes era moi complicada burocráticamente, nun compromiso que se está cumplido. 60 millóns de euros para cubrir con axudas todo o ciclo de emprendemento, dende que empezan ata que un propietario quere xubilarse e buscar un relevo. E incorporamos tamén novidades para fomentar o emprendemento no rural. Os polos de emprendemento espallados por toda Galicia están atendendo cada vez máis proxectos. E se falo de emprego, señorías, quero determe agora nun asunto especialmente importante, que creo que debe ser tratado, sen ningunha dúbida, con urxencia. Aproveitamos os dous primeiros anos desta legislatura para ir delineando unha liña de traballo fundamental que agora vai empezar a executarse. Estou falando da situación e os efectos das baixas laborais. É un problema moi serio. Está lastrando a productividade en toda España e especialmente en Galicia. Hai cifras que invitan á reflexión. Somos a segunda comunidade con máis xornadas laborais perdidas por baixas. Somos a segunda comunidade con máis duración media das baixas, que superan de promedio os 60 días. As baixas laborais supuxeron que Galicia perdese máis de 2.200 millóns de euros, que tanto como decir o 3% do noso Produto Interior Bruto. Cada día, por motivo das baixas, non traballan en Galicia 70.000 persoas. É evidente, ninguén o pon en dúbida, por suposto, que existen circunstancias e razóns nas que, insisto, sin ninguna dúbida, unha traballadora ou un traballador deben estar de baixa e teñen que permanecer así ata que se recupere. Pero non estaría cumprindo con miña obriga se pasara por alto que, tal e como demostran as cifras, o crecemento das incapacidades laborais en Galicia é un problema estructural de primeira magnitude. E non estaría cumprindo a miña obriga si non fora consciente de que hai moita marxen de mellora en todos os ámbitos, tamén na Administración, tamén na Xunta de Galicia, por suposto. O noso deber é garantir que estea de baixa quen realmente deba estalo e que volva a traballar en canto este en condicións todas as persoas que deban facelo. Xa pusemos, decía que aproveitamos estes 2 anos para facer moitas cousas e agora pisaremos o acelerador. Xa está en marcha, xa se aplicou un programa de revisión. Controlamos 130.000 baixas e resultou dese control 30.200 persoas que non debían estar nesa situación e, polo tanto, foron dadas de alta. Pois ben, agora, como decía, pisamos o acelerador. Nas vindeiras semanas presentaremos un programa integral de abordaxe das baixas laborais. O seu núcleo central vai ser a creación de unidades especializadas para a atención e control das baixas por doenzas muscoesqueléticas e de psiquiatría menor, que son estatísticamente as máis frecuentes. Estas unidades especializadas van servir de apoio aos médicos de atención primaria que xestionan as baixas. E imos reforzar o papel das mutuas na revisión das incapacidades temporais. Cando estea en vigor este programa e cando unha mutua realice unha proposta de alta suficientemente xustificada, a Inspección Sanitaria vai ratificar e acordar ese alta. E só se existen dúbidas, a Inspección citará ao traballador para poder valoralo e tomar a decisión axeitada. E, ademais, en lugar de que as mutuas teñan que solicitar, como pasa agora, unha por unha, Cada proba ou tratamento dos pacientes aos que atenden vaise tramitar unha autorización global para facer o seu labor o máis áxil, o máis eficaz e o máis rápido posible. Por suposto, imos dialogar este programa integral de abordaxe das baixas cos sindicatos e coa patronal no seo do diálogo social e escoitaremos suxestións de millora. Queremos poñelo en marcha a maior brevidade posible e estou seguro de que todo aquel que sexa responsable e sexa consciente deste problema aparcará as demagoxias, aparcará os posicionamentos políticos interesados e remará a favor dun tema crucial para Galicia. Así o agardo, veremos se é así. Vida con calidade. Señorías, o incremento sostido na esperanza de vida é un logro colectivo, pero para que isto siga sendo sostible son necesarias moitas cousas, pero unha fundamental é a pirámide demográfica que Galicia rexuveneza. O crecemento económico e a creación de postos de traballo é esencial para calquera política demográfica. A mocidade galega está claro que quedará a vivir aquí se atopa un emprego de calidade que encaixe coas súas expectativas, co seu esforzo e coas súas capacidades. E tamén a mocidade de outros lugares virá a Galicia se considera que existen as mismas circunstancias. E as familias vanse animar máis facilmente a ter fillos se teñen estabilidade vital e laboral e contan cos máximos apoios económicos posibles. É certo que as últimas cifras, modestamente, pero ofrece motivos para o optimismo. Os nacementos incrementáronse lixeramente en Galicia, 1,6 entre o 24 e o 25. Levábamos moitos anos baixando, nunca había ningunha subida. 1,6 no último ano de subida. Para as persoas que toman a decisión de ter fillos, Galicia dispón de máis axudas que en ningún outro lugar de España. Escolas infantís gratuitas, casas niño, tarxeta benvida, bono concilia, para ofrecer cantas máis facilidades, millor. E a nivel migratorio, dende o ano 2009, chegaron a Galicia 170.000 persoas máis das que marcharon. Xa está ben de mitos e de cifras interesadas que non son verdade. 170.000 persoas máis chegaron a Galicia das que marcharon, tanto de fora de España como de outras comunidades autónomas. Galicia está a converter cada vez máis en unha terra receptora de moitas persoas, de moitos acentos distintos e, salvo contadísimas excepcións, isto non está supoñendo ningún problema de convivencia, antes todo o contrario, non somos unha terra acolledora e igual que nos acolleron cando tivemos que emigrar, agora debemos facer o mesmo. Hai moitos galegos que siguen vivindo fora, na terra que eles ou os seus antepasados elexiron, escolleron para buscar novas oportunidades. Os temos tamén moi presentes. Cultivar e reforzar ese vínculo é fundamental, é unha posibilidade, un privilexio que nos pode dar moitas oportunidades. Queremos que nunca deixen de sentirse como que son, galegos que viven fora, galegos que sempre van ter abertas as portas da súa terra, se en algún momento queren volver e aínda que non se plantexen esa posibilidade. Por suposto, dentro deste mapa da diáspora, a Argentina sigue sendo un país fundamental. Foi bautizada como a quinta provincia galega, nela viven casi 200.000 galegos de pleno dereito. E por iso, lles avanzo que a Xunta vai dispoñer dunha nova delegación en Bos Aires na que todos terán as portas abertas, sede moderna, ampliada e adaptada aos novos tempos e ás novas oportunidades e mandará esa mensaxe de Galicia aberta. Educación, outro aspecto fundamental, aí está o futuro. Vivir con calidade significa que cada galego ou galega sexa o que queira ser, sen límites nin barreiras. A educación é unha ferramenta moi poderosa. Galicia converteuse na primeira comunidade en garantir a gratuidade de todas as etapas do ensino, dende que comenzamos na escola infantil ata que cada un sale co seu título de graduado na universidade ou na FP. Isto supón un investimento custoso, máis de 80 millóns de euros, pero é absolutamente rendible, o retorno é moito maior. As dificultades económicas nunca poden ser un impedimento para que calquel alumno chegue ata onde queira chegar, e o factor diferencial ten que ser o esforzo de cada un, non as circunstancias económicas nin a conta bancaria da súa familia. Estamos moi orgullosos de ter construído entre todos un sistema educativo gratuito. de enorme calidade e que abarca toda a nosa xeografía. Temos a rede de centros educativos máis extendida de toda España, temos un sistema de transporte escolar que chega aos lugares onde viven os alumnos e comedores escolares que fomentan a conciliación e a equidade do sistema. E, por suposto, todo isto non sería posible sin o compromiso dos docentes. Para recoñecelos como se merecen, seguimos implantando melloras. Estamos executando o acordo ao que chegamos no ano 2023 cos sindicatos que quixeron dialogar, que afortunadamente foron prácticamente todos, para mellorar a situación do profesorado e cumpriremos, sen ninguna dúbida, os nosos compromisos. E ao longo desta legislatura seguiremos abordando retos estruturais do sistema educativo. O abandono escolar o primeiro, problema fundamental que está alastrando moitísimo outras comunidades autónomas. Temos mirado moito. Dende o ano 2009 reducimos do 25, casi o 26%, ao 10% a cifra de abandono escolar. Hai que seguir millorando, non estamos satisfeitos. Hai que ofrecer opcións formativas personalizadas a mozos e mozas de 18 a 24 anos, a población inmigrante, para que se poidan reenganchar os que abandonaron ou non abandonen os que están pensando en facelo. Esta mesma semana no Consello da Xunta de Galicia demos paso nese sentido e o seguiremos dando. Outro reto é a convivencia escolar. O dixen no meu discurso de investidura, e me parece un tema fundamental que moitas familias teñen que sufrir en silencio, por suposto, moitos alumnos e alumnas. En Galicia non caben en ningún caso e baixo ninguna circunstancia os abusóns. Tolerancia cero cara ao acoso escolar e a violencia. Fixemos moitas cousas nestes anos: puntos laranxa para denunciar os abusos, actualizamos o protocolo contra a violencia, plan de benestar digital, equipos de actuación formados por docentes formados especificamente. E hai que seguir. Eu estou convencido de que unhas aulas seguras, unhas aulas xustas e unhas aulas en paz pasan por moitas cousas, pero unha fundamental é que o profesorado teña autoridade e que esta autoridade se lle recoñeza e se lle dignifique. Nin presións, nin amenazas, nin, por suposto, agresións son tolerables en ningún caso. Por lo tanto, en Galicia comenzaremos a aplicar sancións contra todas aquelas conductas que atenten contra a dignidade e autoridade do persoal docente, que son o piar fundamental do noso sistema educativo e, como tal, deben ser recoñecidos e protexidos. Outro reto fundamental é o uso da tecnoloxía na educación. Evidentemente non se pode educar os nosos cativos de costas a tecnoloxía, pero tampouco se pode delegar na tecnoloxía casi de xeito exclusivo a súa educación. Creo que isto é fácil de entender. E como xa o entendimos, restrinximos o uso dos móviles dentro dos centros escolares, fomos pioneiros, propusemos contratos voluntarios coas familias, non ten ningún sentido poñer normas na escola que despois se descoñecen cando os rapaces chegan a casa. Imos limitar o uso individual de dispositivos digitais para todas as nenas e nenos ata quinto de primario a través da futura Lei de Educación Digital e os avanzolles que esta mesma Lei de Educación Digital converterá a Galicia na primeira comunidade de España que vai regular por lei os usos permitidos e os usos prohibidos da intelixencia artificial dentro da educación. E para que imos facelo? Pois para crear material educativo personalizado e como apoio dentro das aulas. As novas tecnoloxías, a intelixencia artificial permite moitísimas posibilidades. E tamén para que imos regular todo isto a través dunha lei? Pois para impedir que os sistemas de intelixencia artificial suplan a supervisión humana. A IA pode servir como apoio, pero xamais pode reemplazar o criterio último das persoas, dos docentes. Outro servicio de calidade fundamental é a sanidade. Dispoñer dunha sanidade pública de calidade e que nos atenda correctamente é algo sempre fundamental, algo custoso, pero algo irrenunciable. É certo que o servicio público da sanidade está a vivir circunstancias, momentos complicados, en Galicia e en toda España. Hai moitas causas. Unha das fundamentais é, sen dúbida, a acuciante falta de médicos, especialmente en determinadas especialidades, recoñecido por todos los gobernos, incluído o goberno central, que se pon de perfil porque pensa que lle afecta moitísimo menos. E é certo tamén que hai unha sensación de frustración entre os profesionais que é comprensible, pero ante a que é importante saber as causas para solucionalo e tamén os responsables. O Goberno Central está a promulgar un estatuto marco que provocou unha folga que pensa que non lle afecta, que lle afecta ás comunidades autónomas a través da suspensión de procesos asistenciais. Ten niveis de seguimento por riba do 20%, 200.000 operacións, probas e consultas suspendidas en Galicia por unha folga contra o Goberno central. Cal está sendo a súa reacción? Poñerse de perfil, pretender que todo é un problema das comunidades autónomas, que non lles concerne, e, polo tanto, non facer nada para solucionalo. Quero deixalo claro. Nós defendemos que se dote aos médicos a nivel nacional dun marco xurídico específico que recoñeza as singularidades da súa profesión, pero non podemos facelo e, polo tanto, demandamos ao Goberno Central que o faga canto antes e que sexa consciente de que se se suspenden operacións en Galicia, eles tamén están afectados. Esta folga coincidiu no tempo con outras dúas na atención primaria. Unha cun seguimento ao 5% que se desconvocou xa hai 2 semanas porque a Xunta negocia, non sirve de nada non querer dialogar, ser soberbio, decir que non hai que falar, como está facendo o Goberno Central coa folga que ten convocada. E outra que tivo un seguimento do 2% que persiste, un sindicato que, polo xeral hai que decilo, non quere chegar a acordos. Por lo tanto, eu reivindico o valor do diálogo. Reivindico que hai que falar para solucionar os problemas, cada un na súa posición, pero non sirve de nada a situación que estamos tendo agora mesmo e que nos está provocando graves perxuicios sin ter responsabilidades no orixen desa folga. Hai que seguir cumprindo cos pacientes, hai que seguir apostando pola mellora da calidade asistencial. Por iso incrementamos nun 50% o orzamento da sanidade pública e nun 28% o número de profesionais nestes últimos anos. Apostamos pola sanidade preventiva, cada vez máis cribados, cada vez mellor calendario de vacinación, o mellor do mundo en infantil neste mesmo momento, máis de 200 millóns de euros en reformas e melloras dos hospitais galegos, moitas delas ou rematadas e outras en curso, 50 millóns de euros en alta tecnoloxía sanitaria, imos ser o primeiro centro de España, a primeira comunidade de España con centro público de protonterapia. Hai que seguir abordando a saúde mental, unidades especializadas de nenos e adolescentes e tamén cos psicólogos en atención primaria. O compromiso era chegar á final de legislatura con 35 e 50 ao final da década. 21 xa están incorporados e chegaremos ao final da legislatura cumprindo, por suposto, os nosos compromisos. E tomamos unha medida pioneira para protexer a saúde dos nenos e adolescentes, prohibición de vender bebidas enerxéticas ata os 18 anos. Estas decisións, que ás veces parecen intrascendentes, teñen moitísima trascendencia e así se veu na repercusión. Fomos os primeiros e queremos seguir nunha posición punteira facendo cada día máis cirurxías, máis probas, máis consultas con especialista. Os tempos de espera para ser operado ou para ver o médico especialista en Galicia son inferiores en máis dun mes a media nacional. Hai que melloralo, sí, por suposto, pero esta é a circunstancia obxectiva. Hai marxen de mellora, xa o dixen moitas veces e seguirei repetindo. Na sanidade especialmente, somos os primeiros, son o primeiro en recoñecelo. Hai que seguir facendo reformas valientes, reformas importantes. Reforma dos puntos de atención continuada que estamos a impulsar se vai basear en melloras retributivas, en ampliación de plantillas. Neste mesmo semestre imos propoñer unha reforma integral da atención primaria, é necesario facelo, que adecúe as súas estruturas ás circunstancias da Galicia actual. Esta reforma da atención primaria ten dous obxectivos claros, ten moitos, pero dous clarísimos. Liberar os médicos de tarefas burocráticas para que se poidan adicar o que realmente teñen que facer, que atender os pacientes, e acadar axendas que non superen os 30 pacientes en xornada ordinaria. Que imos facer para implantar, para conseguir estes obxectivos? Son varias medidas, quero avanzar e tres. A primeira, crear unha unidade especial que vai centralizar esa gran parte de papelamen de traballo burocrático que non ten valor médico, non ten valor clínico e que sobrecarga os profesionais. A segunda, aproveitando o impulso desta descarga burocrática, Imos implantar un novo modelo de xestión das axendas dinámico, flexible e adaptado ás circunstancias de cada centro de saúde para que o médico lle poida dedicar máis tempo a cada paciente e que teña unha atención da máxima calidade. E terceiro, para coordinar todo isto, para que sexa efectivo, para que sexa eficaz, para que sexa real, crearemos unha Dirección Xeral de Atención Primaria que a día de hoxe non existe dentro do Servicio Galego de Saúde, que velará para que se cumplan todas estas liñas maestras e que faga un seguimento constante de todas as reformas que imos implantar. Señorías, volvo a insistir unha vez máis e non será a última en que a sanidade pública necesita melloras. Por eso as estamos implantando. En que non todo funciona ben, en ningún lugar. Pero tamén reivindico o excelente nivel da sanidade pública en Galicia. Os cidadáns valoran a sanidade galega por riba da media nacional. O 73% dos galegos considera que a atención primaria é boa ou moi boa e que o 82% otorga a mesma cualificación ás consultas con especialistas que teñen na sanidade pública. As calificacións tremendistas, inxustas, demagóxicas, non axudan en nada. Hai que traballar sobre esta realidade e sobre esta realidade é sobre a que a Xunta seguirá construindo melloras na sanidade pública. Se a sanidade é fundamental, a política social, por suposto, non é o menos. A política social supón que, cando unha persoa ten unha necesidade, as administracións, a xente que tes ao redor, che bote unha man, che dea apoio. Apoio se por circunstancias da vida deixaches de percibir os teus ingresos, que eran estables, que te aseguraban as necesidades, necesitas acceder a algún tipo de prestación que ofrece a Xunta de Galicia. Apoio para a plena integración das persoas con discapacidade, que teñen todo o dereito do mundo e teñen moitísimo que aportar. E apoio, por suposto, cando a idade vai facendo minguar as nosas capacidades e pasamos a depender de outras persoas e necesitamos axuda no día a día. Señorías, os tempos para a valoración da dependencia e a asignación dunha axuda e un servicio eran excesivos. E, por suposto, había que facer algo. O primeiro, recoñecelo, facer autocrítica, non pasa nada. Fixémolo públicamente e, ao mesmo tempo que facíamos este recoñecemento, esta autocrítica, aplicamos un plan de choque. Plan de choque que empezou a funcionar e que logrou en tan solo 2 anos incrementar nun 26% e subindo o número de persoas dependentes atendidas. Neste mesmo ano, Galicia vai acadar a cifra, ten unha parte de simbolismo, pero ten unha parte tamén de importancia polo que supón dos 100.000 dependentes atendidos. Estamos entre as 3 comunidades autónomas que teñen mellores resultados en dependencia. E queremos seguir, e por eso sería dun gran apoio que o Goberno Central cumprira simplemente coa súa obriga legal, que é achegar o 50% dos custes da dependencia. A Xunta está subindo cada ano a súa aportación. E o Goberno Central o que está facendo cunha recaudación récord en impuestos é todo o contrario, baixala. Cada ano mingua. No ano 25 non chegou nin a 1 de cada 3 euros do financiamento total, 33%, 17% menos do que tiña que aportar por lei. Seguiremos traballando, seguiremos reivindicando, debería ser unha petición unánime de todos os grupos que simplemente se cumpla cunha lei estatal, por certo. Mentras tanto, non renunciamos a elevar a calidade e o alcance da política social, a ofrecerlle a cada galego o servizo a prestación que máis se encaixa coas súas necesidades, co seu carácter, coas circunstancias familiares, coas súas preferencias. Hai que facelo así. Triplicamos a oferta de plazas en residencias de maiores sostidas con fondos públicos, incluídas, volvo a facer un recoñecemento, ás magníficas residencias que puso e está poñendo a disposición dos galegos a Fundación Amancio Ortega. Multiplicamos por 7 as prazas en centros de día. Xa hai 20.000 persoas beneficiarias do servicio de axuda no fogar e este ano acadamos cos concellos un acordo importantísimo que era necesario para garantir a viabilidade deste sistema, a súa sustentabilidade. En 2 legislaturas, a achega da Xunta de Galicia a este servicio aumentou un 86%, casi un 100%. E dende o inicio da legislatura, cando se implantou este modelo, duplicamos hasta as 40.000 o número de persoas que están atendidas na súa casa cun apoio económico da Xunta a través do bono coidado. Pois ben, anúnciolles que no que queda de legislatura incluiremos a 10.000 galegos máis, que tanto como decir, en moitísimos casos, a 10.000 familias máis, para que reciban este bono coidado, que cada vez ten máis aceptación e cada vez se revela como unha axuda imprescindible para os dependentes que optan por este modelo. E para as persoas que necesitan, que demandan unha atención especializada nunha residencia, neste primeiro semestre culminaremos xa a primeira fase do plan de residencias e centros de día, que vai supoñer abrir en Galicia 24 centros máis. E inmediatamente despois, xa viñemos traballando nestes meses anteriores, faremos públicos os emprazamentos para a segunda fase do plan, comprometido tamén na miña investidura, para que existan outras 24 residencias de maiores en toda Galicia e que se licitarán no ano 2027. E así posibilitar que Galicia vai a contar nesta legislatura en 4 anos con 3.500 novas prazas de maiores impulsadas con fondos públicos operativas ou en camiño de selo, en camiño de ser unha realidade. E, señorías, todo isto pode facerse sin aumentar impostos. Rebaixar impostos crea riqueza, xenera dinamismo. As rebaixas fiscais aprobadas pola Xunta permitiron que, no que levamos de legislatura, os galegos aforrasen casi 1.100 millóns de euros por estas rebaixas fiscais que implantou a Xunta de Galicia. Hai que seguir, e, polo tanto, avánzolles, anuncio unha nova bonificación. A partir do ano que ven, bonificaremos o 100% do imposto de actos xurídicos documentados para as vivendas protexidas. Este é un tributo que paga o promotor e o comprador, o promotor mentras está construindo e o comprador cando adquire a vivenda. Ata agora, por exemplo, unha vivenda protexida de 90 a 100 metros de superficie pagaba ata 15.000 euros por este imposto. Agora pasarán a pagar cero. Para que? Para favorecer a colaboración público-privada e para que se construya máis vivenda protexida. Señorías, para que se fagan unha idea, dende o ano 2009 a Xunta baixou os impostos 138 veces. O Goberno Central, en solo 8 anos, dende o ano 2018, subiunos en 96 ocasións. Este non é o camiño de Galicia. Se poden baixar impostos e se poden ter bons resultados orzamentarios. Claro, para eso fai falta ter orzamento. Pechamos os dous exercicios orzamentarios últimos sin déficit. Somos a cuarta comunidade autónoma de réximen común con menos débeda. Executamos prácticamente o 100% dos nosos orzamentos, dos dous últimos orzamentos desta legislatura. Somos a comunidade autónoma que máis inviste en obra pública. E todo isto gracias a quen? A quen move o día a día da administración, os empregados públicos, que fan unha xestión responsable e gracias ao que demostran día a día a ese enorme compromiso da institución da que forman parte, todo isto é posible. Por iso, nas vindeiras semanas aprobaremos unha nova oferta de emprego público da Administración Xeral que un ano máis vai esgotar a taxa de reposición e contará con máis de 800 prazas. E estou seguro que todos estes novos funcionarios, estou convencido, servirán a Galicia coa mesma dedicación que os que levan todos estes anos xa traballando na Administración Autonómica. Todos eles, os que permanecen, os que se acaban de xubilar e os que están chegando, merecen o noso agradecemento e tamén, quero dicilo, o noso respeto. Ante as descualificacións, ante as acusacións que reciben cando o seu criterio técnico non coincide cos intereses políticos de algún, eu reivindico e afirmo que seguiremos protexendo, dignificando e poñéndoos en valor. E, señoría, seguiremos prosperando con calidade e para iso hai que seguir apostando polo I+D+I, polo I+G+I galego. Estamos investindo cada ano 1.000 millóns de euros en innovación. Crecemos o doble de ritmo en innovación que a media de España. Este é un pilar importantísimo, estrutural do noso crecemento, non só público, senón tamén privado das empresas. O sistema galego de ciencia está medrando sobre unha base sólida, que se compón, o primeiro, fundamental, do talento, do moitísimo talento dos investigadores en Galicia e dunha planificación estable e sólida no tempo que lles dá seguridade e estabilidade. A Xunta está apoiando unha trintena de investigadores de vanguarda a través do programa Opportunius. Conseguimos unha factoría europea de inteligencia artificial recentemente que supón un investimento de 80 millóns de euros, centrado no ámbito da saúde. Estamos apostando tamén pola tecnoloxía cuántica, coa liña de comunicación máis longa de España, co novo gran ordenador cuántico que vai funcionar este mesmo ano, e lideramos un val europeo de innovación especializada en tecnoloxía cuántica. Por lo tanto, o I+G+I con selo galego non queda atrapado, non pode quedar entre as catro paredes dun laboratorio, senón que procura a transferencia do coñecemento, que é o que realmente aporta valor engadido e utilidade de investigación. Este vai ser o obxectivo prioritario da nova Fundación Galtia, que está destinada á captación de talento científico de alto nivel. Xa está constituída, en este mesmo ano lanzará a primeira convocatoria para captar investigadores. Señorías, quería falar tamén de turismo. En 2025 Galicia aproximouse a cifras impensables. 9 millóns de visitantes, prácticamente, faltou moi pouco, un 7,3% máis que o ano anterior, que xa fora unha cifra espectacular, pero o importante é que crecemos non só en número de visitantes, isto non é o máis importante, sendo significativo. Crecemos en rendibilidade, en sustentabilidade, visitantes cada vez mellor repartidos no territorio, mellor repartidos nos meses do ano, e tamén en convivencia. Non me vou cansar de repetilo. Quen veña a Galicia a coñecernos, quen veña a Galicia a respetarnos, sempre será benvido. E volvo a chamar a atención sobre tipos de mensaxes perigosos que pode que en algún destino turístico estean xa a causar destinos perxudiciais. En Galicia todo o mundo é benvido, non nos molesta ninguén que veña a coñecernos con respeto, con respeto. Temos por diante un ano histórico, o ano 27, unha enorme oportunidade. Investimos ao longo destes últimos anos casi 100 millóns de euros en prepararnos, mirar infraestructuras turísticas, especialmente ao longo do camiño, seguridade viaria para os peregrinos, acollemento en xeral. É a nosa marca de identidade, unha ocasión única para que todo o mundo mire a Galicia. Por iso queremos que o Ano Santo sexa un acontecimento non illado, non un acontecimento dun ano, sino o mellor acelerador de transformación e mellora turística. Esta é a finalidade que busca, por exemplo, o programa O Teu Xacobeo, que mobilizou e vai seguir mobilizando a toda hora 15 millóns en aterrizar o Xacobeo nos 313 concellos galegos, que todo o mundo se sinta partícipe. E tamén estamos traballando para captar para o Xacobeo 2027 fondos en patrocinio. Queremos, como mínimo, doblar a cantidade do ano do último Xacobeo, do Xacobeo 21-22. É posible. Estamos facendo o traballo necesario, mesmo con antelación e con planificación, pero para isto, volvo a decir, é necesario algo fundamental, que o Goberno Central actúe. Estamos a 9 meses. Estamos recibindo moitísimos proxectos que se interesan pola financiación que poden ter do Xacobeo, tanto proxectos que buscan financiación como patrocinadores que ofrecen. E, por lo tanto, non ten ningún sentido que a día de hoxe sigamos sin ter xa acordado polo Goberno de España os beneficios fiscais para as empresas que se comprometan co Xacobeo. Tantas veces prometido e non feito. Estou seguro de que isto non sucedería con algunha comunidade autónoma que todos temos na cabeza. E ademais do Camiño de Santiago, agardo que teñamos moi boas noticias no eido turístico e económico en próximas datas. Temos a tres bens declarados Patrimonio da Humanidade, este pode ser o ano no que se lle una a Ribeira Sacra. Quero, con independencia do resultado, agradecer a todos os profesionais que dende ámbitos moi diversos estiveron e están facendo todo o posible para que este obxectivo, este soño, se converta en realidade. Se o conseguimos, Galicia sairá gañando sin ninguna dúbida. E, señorías, o noso patrimonio natural, cultural e lingüístico non é só un tesouro que compartimos co mundo enteiro. Tamén debe funcionar como elemento de cohesión para nós mesmos, non de división. Xa a meta do Pacto pola Lingua. O galego é unha chave que nos abre as portas de moitísimas cousas, do mundo lusófono para empezar, e debe ser tamén un motivo de orgullo compartido, insisto, nunca de división. Neste mesmo semestre, despois dun traballo dialogado e de recibir moitas aportacións, presentaremos aos grupos parlamentarios a nosa proposta de Pacto pola Lingua. Baseada no consenso, baseada na interpretación do que creemos que é o sentir mayoritario e baseada na confianza que o galego ten futuro. Moito futuro, e ese futuro pasa por seguir aumentando a súa presencia no ámbito tecnolóxico, no ámbito empresarial e entre os novos galegos, ademais de, por suposto, coidar, garantir a transmisión interxeracional. A lingua, señorías, debe servir para entenderse e non debe utilizarse para dividir ou para crear ou avivar friccións. O galego é e debe ser sempre o idioma dun pobo aberto, ambicioso e integrador. O idioma dun pobo orgullosamente bilingüe. E hai que seguir avanzando na consolidación das infraestructuras, nas que dependen da Xunta, esas as primeiras, a nosa primeira obriga, e nas que dependen do Goberno central. Pisaremos tamén o acelerador para ter unha terra mellor conectada nesta segunda parte da legislatura. Con mellores infraestructuras tecnolóxicas hai que garantir que as persoas que viven no rural teñan servizos tan indispensables, tan básicos a día de hoxe, como é unha conexión apropiada, axeitada a Internet. Por eso queremos ampliar a particulares as axudas que ata agora estaban reservadas para empresas que están ubicadas en lugares con conexións mellorables e ás veces conexións moi defectuosas. Tamén que os particulares se poidan beneficiar desas axudas. E tamén solicitaremos a autorización ao Goberno Central e a competencia necesaria, senón non se poderá facer, para seguir construindo en 2027 novas torres de telefonía para ampliar a cobertura nas zonas de sombra. Xa o fixemos e queremos seguir facendo. Para que? Para que o 100% dos galegos, vivan onde vivan, teñan unha cobertura móvil digna de ese nombre e axeitados os tempos. Isto tamén é reequilibrar o territorio e potenciar o rural. E tamén queremos unha conexión, unha mobilidade sustentable, e por eso seguiremos apostando, fixémolo neste último Consello da Xunta, polas conexións directas de transporte público entre as cidades galegas. Seguiremos apostando polo autobús gratuito para galegas e galegos de menos de 21 anos ou de máis de 65. Neste momento hai 270.000 persoas nestas dúas franxas beneficiándose. Tamén seguiremos apostando polas mellores conexiones en infraestructuras hidráulicas para seguir avanzando en algo tan importante como unha xestión responsable da auga, que, a pesar do que vimos nestes últimos meses, non é ni moito menos un recurso infinito. En 2025 investimos 110 millóns de euros en saneamento e abastecemento e o 80% das masas de auga que son competencia autonómica están en moi bo estado ou en bo estado, 24 puntos por riba da media nacional. E hai que seguir mellorando as infraestructuras viarias. Neste ano van comezar obras moi importantes e vertebradoras. Ampliación da autoestrada da Costa da Morte, último tramo da autovía Lugo-Sarria, licitaremos a redacción do proxecto da variante Viveiro, tamén estará listo o tramo ata Ramallosa, autovía Santiago Estrada, e no ano que ven estará rematado un novo tramo da autovía Tulla Guardia e estará completa a autovía Brión Noia, además de seguir traballando no desdoblamento da autovía do Salnés. Ao rematar todas estas obras, e outras tamén que estamos facendo de menor entidade, 9 de cada 10 galegos vivirán a menos de 15 minutos dunha vía de altas prestacións. Mentras, decía que hai cousas que dependen de nós e, polo tanto, nós temos que facelas e responsabilizarnos da súa execución, e outras que non dependen de nós e tamén a nosa obriga é reclamalas. Estou falando das infraestructuras que o Goberno Central sigue tendo pendentes. Non son só estradas, Estamos moi preocupados, a poboación galega está moi preocupada polo deterioro progresivo na calidade do tren e non podemos resignarnos a dar por normais atrasos cada vez máis longos, cada vez máis frecuentes nun servizo que antes funcionaba razoablemente. Interrupción constante de determinadas rutas, suspensión de frecuencias. Renfe non pode ver Galicia como un lugar onde simplemente hai que facer caixa. Na miña primeira reunión co presidente Sánchez pedinlle a creación dun grupo de traballo coa Xunta para falar de todos estes temas, para estar informado. Díxome que sí e nunca máis se soubo. E non será por non telo reclamado máis veces. E, ademais deso, está a lista de obras pendentes do Goberno Central, que non é que progrese, é que está enquistada e de algunhas nin se está nin se lles espera. Autovía Santiago-Lugo, mellora das vías do tren cara a Ferrol, saída sur de Vigo cara a Portugal, dobre vía na conexión con Madrid, claridade respecto á variante de Cerdedo máis alá dos papéis eternos, implantación dun servicio de cercanías do que hai moita propaganda e ningunha concreción. Moitas desas actuacións deberían estar no plan do Corredor Atlántico que se nos prometeu tantas veces, ata se nomeou un comisionado que non tivo tempo en 4 anos para reunirse coa Xunta de Galicia, polo menos co seu presidente, a pesar de estar solicitado varias veces. Por non falar do estado de conservación das vías de alta capacidade. A Xunta de Galicia aumenta ano a ano o seu orzamento para conservar as nosas vías. Non ten ningún sentido facer novas infraestructuras e esquecerse de que as que están feitas deben estar en bo estado. As estatais están en franco deterioro. Podo comprobarlo calquera que teña que conducir por elas, e isto non é de recibo. É certo que lendo sumarios judiciais ou lendo Twitter de algún ministro podemos entender que a orden de prioridades do Ministerio de Transportes anterior e do de agora non está no verdadeiramente importante e por eso é necesario e urxente un cambio de rumbo. Hai que falar tamén da autoestrada do Atlántico. Os beneficios da concesionaria están en máximos. Os importes das peaxes tamén e a paciencia dos galegos, esa sí que está en máximos. Ou máis ben hai que decir que xa chegou a mínimos. En máximos a impaciencia por ver todo o tempo que pasa sin ningún compromiso. A Comisión Europea avanzou nun expediente que o Goberno Central nos sigue ocultando. Non sabemos por qué. Queremos saber que se lle contestou a Unión Europea para decir que non era posible o rescate. A nosa postura é clara: transparencia, liberación da concesión e transferencia da titularidade. Exactamente por esa orden. E non hai ningunha razón para que a día de hoxe a situación siga como sigue. E, señores, señorías, se vou rematando, todo isto hai que facelo dende a unidade. Os obxectivos que marquei teñen que ser obxectivos que deben acadarse baixo a unidade. Canto noutros lugares triunfa a división, aquí temos que recobrar a aposta pola colaboración, pola coordinación, pola ausencia de descoordinación e pola falla de lealdade institucional. Non queremos nada diso. Creemos que cada administración debe centrarse nos ámbitos onde máis útil pode serlle aos cidadáns. Levamos traballando nunha senda para ampliar o autogoberno que non consiste en transferencias ao peso, como algúns pretenden. Consiste en asumir aquelo que creemos que podemos facer mellor que o Goberno central. E se o Goberno central o pode facer mellor, non hai ningunha razón para que non o siga facendo. Por eso reclamamos en moitas cousas que cumpra mellor coas súas obrigas e as que creemos que podemos facer mellor nos as reclamamos para poder exercerlas directamente. A mellor proba está, a pesar do que está pasando ahora co Regulamento de Costas, na xestión do litoral. Xestión que costou sangue, suor e lágrimas. O Tribunal Constitucional tivo que poñer as cousas no seu lugar, pero que un ano despois creo que amosa melloras palpables, que era o que pretendíamos. Xa emitimos máis de 1.100 autorizacións, informes e concesións cunha axilidade moi superior, hai que dicilo, á etapa anterior e en estreita coordinación cos que están no litoral e cos que viven no e do litoral. O camiño do litoral, que tanta expectación está levantando, permitirá ir desde Ribadeo ata Tui a pé, será unha realidade neste mesmo ano e poñerá un pouco máis a Galicia no mapa das preferencias turísticas. O catálogo de bens do litoral identifica máis de 2.000 bens de interese para protexelos mellor e darlles unha nova vida. Hai cousas que non se poden tocar, pero outras que sí, non había ningunha razón para decir que todo era intocable e todo debía permanecer en estado de abandono. Hai que vivir na costa e da costa, respetando a como se fixo sempre en Galicia, ao contrario que en outros sitios, pero non se pode ter posturas maximalistas que a nada levaban. En definitiva, señorías, Autonomismo útil. Queremos ampliálo con novas competencias que xa estamos negociando co Goberno Central. Hai que decir que avanza a bo ritmo, e aquí, cando as cousas son así, hai que recoñecelo, e agora mesmo se está producindo, agardo que tamén remate ben, a negociación para o traspaso das autorizacións iniciais de permisos de traballo, que é fundamental para poder cubrir as vacantes que agora mesmo é urxente cubrir en actividades económicas emerxentes que as necesitan en Galicia. Xa estamos intercambiando borradores e eu agardo, como digo, que nada se torza e que antes de que remate este ano esta competencia, como xa pasou con algunha outra comunidade autónoma, poida estar traspasada a Galicia simplemente para facelo mellor, de xeito máis áxil e de xeito máis eficaz cando máis falta fai. Lealdade e colaboración. Isto é o que lle pedimos ao Goberno Central. É a mesma que ofrecemos, intentamos practicar cos concellos e coas diputacións. Estamos a tramitar unha nova lei de administración local, era preciso modernizala despois de tantos anos, ano 97, para prestar un mellor servicio á cidadanía, para garantir esa estabilidade financeira, para facer unha delimitación máis clara das responsabilidades competencias de cada un, en definitiva, para adaptar o noso tecido local ás circunstancias da Galicia actual. 670 millóns de euros en transferencias directas aos concellos neste ano 2026, a cifra máis alta nos orzamentos na historia da comunidade autónoma. Hai que seguir mellorando e, polo tanto, anúnciolles que imos lanzar unha liña de axudas para os concellos de menos de 20.000 habitantes para algo que neste momento lle resulta fundamental, para que poidan cofinanciar proxectos, especialmente da Unión Europea, nos que ahora mismo se exixe, sobre todo os concellos de menor tamaño, un elevado nivel de cofinanciamento que non poden alcanzar e, polo tanto, imos ir con esta liña de axudas, créditos con carencia, con baixo interese, cando máis falta lle fai e para que non renuncien a infraestructuras ambiciosas por falta de financiamento. Esta liña poñerémola en vigor de xeito inmediato. E, por suposto, seguiremos cunha actitude belixerante mentras sexa necesario e mentras sigamos asistindo á desarticulación ou desmembramento do Estado das autonomías. Os criterios de decisión do Goberno Central, señorías, non poden guiarse polo que están facendo ahora mesmo. Non poden guiarse polos intereses de ningún partido, polos intereses persoais de ningún gobernante para manterse no poder. Nin do que está no poder, ni moito menos de minorías cuxa ideoloxía se basea en moitos casos precisamente en non creer, en rexeitar a España da que pretenden obter todos os recursos posibles en detrimento dos demais. Xa abonda de negociacións debaixo da mesa. Están en xogo os servicios públicos, o equilibrio territorial fundamental homoxéneo en toda España e, polo tanto, tamén en Galicia, ni máis ni menos. Por tanto, a Xunta de Galicia seguirá loitando por un financiamento autonómico xusto, e que sexa xusto e que sexa sustentable no tempo, que parta dunha base innegociable, que é a igualdade de todos os españois e, por tanto, de todos os galegos, vivan onde vivan, que teñen dereito a recibir servizos públicos homoxéneos e de calidade. E isto que lle pedimos ao Goberno Central, que lle ofrecemos os concellos e as diputacións, é o mismo que lle pedimos a Europa neste momento tamén, cando se está negociando o novo período económico, que haxa un reparto de fondos no vindeiro período operativo que non repita os erros centralizadores e divisivos que vimos en España coa xestión dos Next Generation. O direi unha vez máis, señorías, Galicia nunca vai asumir repartos que condenen a nosa terra á desigualdade crónica. Nos costou moitos anos e moito esforzo superala. E agora, por caprichos persoais de ningún gobernante ou de ningunha minoría territorial, Galicia non pode seguir perdendo. E loitaremos para que non sexa así. Como lles decía, señorías, nun mundo tan polarizado, tan enfrentado por intereses de algúns, gaña quen permanece unido, quen mantén a calma, a estabilidade e a normalidade institucional. Algúns lle chaman ser previsible, eu lle chamaría ser eficaz, ser normal, ser como é a xente. Falei neste discurso de autogoberno. que para mí é un concepto cun significado claro: que o noso pobo dispoña da capacidade precisa para adoptar as decisións que lexitimamente creamos que máis nos conveñen. As galegas e galegos nunca nos veu nada regalado, todo o contrario, nin a nivel individual nin a nivel colectivo. Tivemos que traballar moitísimo para conseguir o que temos e, polo tanto, temos todo o dereito do mundo a exixir o que nos corresponde, sin quitarlle nada a ninguén, pero sin deixar, por suposto, que ninguén nos quite nada a nós. Hai que seguir crecendo como sabemos facelo. E saber facelo é saber quen somos, saber de onde vimos e saber a onde queremos chegar. E iso significa ter claras as prioridades, ter claras as prioridades e ter administracións que funcionen, que non pelexen, que non perdan o tempo. Mellores salarios, mellores servicios públicos, máis oportunidades, futuro na nosa terra, estabilidade, calma, tranquilidade, convivencia. Iso é o que pide a xente aos seus gobernantes. Hai que saber identificar os problemas e tamén hai que ter a valentía de saber afrontalos e de saber resolvelos, deixando a un lado os intereses políticos, deixando a un lado os enfrentamentos e deixando a un lado os dogmas e as demagoxias. Hai que ter autoestima e ambición. Galicia non ten máis teito que o que queramos impoñernos. E se falamos de todo iso, hai que poñelo sempre moi alto. E, polo tanto, comprométome a seguir traballando para estar á altura de Galicia, ni máis no menos, á altura da tarefa que me encomendou este Parlamento. Non acertaremos sempre, por suposto, non estamos acertando sempre. E o primeiro é recoñecelo para correxir e intentar acertar na próxima oportunidade. Pero o que podo asegurar é que sempre traballaremos con honestidade, con humildade, con palabra, a importancia da palabra e do compromiso, e tendo como única guía os intereses do pobo galego, os que nos votaron e os que non. Durante moito tempo, Galicia Calidade foi unha marca que identificaba os nosos produtos e funcionou ben. Ahora ten que ser moitísimo máis, ten que ser unha marca que identifique o noso estilo de vida e que defina como queremos que nos vexan desde fora, como queremos que vexan a Galicia, como queremos sentirnos orgullosos de ser galegos en todo o mundo. Queremos que en Galicia se viva cada vez mellor, ese é o obxectivo de calquer goberno. E para iso é imprescindible unha educación que iguale oportunidades, unha vivenda que sexa accesible, unha sanidade e uns servicios sociais que atendan ás necesidades de quen máis o precisa por todo o territorio, unhas infraestructuras modernas, un sector primario forte e unha industria competitiva. Estas son as prioridades da xente e, polo tanto, estas son as nosas obrigas. Hai 2 anos, Galicia escolleu, por unha maioría absoluta, unidade, estabilidade e responsabilidade. Galicia escolleu solucións e respostas. Escolleu mirar o futuro con confianza e tamén nos encomendou a responsabilidade de non defraudales. E para iso, tanto eu como o meu goberno vai seguir traballando, porque queremos pechar unha década que mereza ser resumida en dúas palabras que cada vez máis xente vai entender. Galicia, calidade. Máis nada e moitas grazas. Gracias, presidente. Suspéndese a sesión hasta as 16 horas, 4 da tarde. Digo, o letreiro, o cartón, está dereito, sí. Vale. Está xa aquí o Gea, de feito, eh? Válenos, vale. Hola. Bueno, moitas gracias pola vosa presencia. Acabamos de escoitar o discurso do presidente Rueda, no que fixo unha valoración que nós estimamos sobrevalorada do seu goberno e das súas accións de goberno. Unha intervención chea de autobombo, de autocomplacencia. Decía Albert Camus que que o poder ten certas características comuns que as drogas, que proporcionan unha visión alterada da realidade. E, bueno, vimos que o presidente Rueda entendemos que confunde moitas veces os seus desexos lexísimos coa realidade, non? A confusión de desexo coa realidade pois pode ser incluso frecuente en todos nós, pero non é desexable, non? As boas intencións son as pedras do inferno, como tamén dixo algún escritor, falo das boas intencións, pero claro, os que estamos aquí día a día tratando os problemas, moitos dos cuales tamén tratou hoxe no debate, pois vemos que non se corresponden ca realidade as supostas bondades das accións de goberno. El, o presidente, cúrase en saúde dicindo que hai marxe de mellora. Eu diría que hai moito, moito marxe de mellora. O marxe, neste caso, casi é maior en anchura que o corpo de texto, non? Por decir. Está moi ben que diga iso, que hai marxe de mellora, pero esa é unha maneira eufemística probablemente de dicir que non se están facendo de todo ben as cousas. Bueno, particularizando no caso que lle ocupa o noso partido, que como todos vostedes saben é a defensa, pois, dos intereses da provincia de Ourense ante o que interpretamos como unha discriminación sempiterna dos sucesivos gobernos da Xunta, vou facer un par de apuntes. O presidente empezou falando en termos abstractos da súa imaxe de Galicia e decía que Galicia era un balcón do Atlántico, non? Aí hai xa unha especie de, bueno, de lapsus freudiano. Si dice que Galicia é o balcón do Atlántico, como dixo, pois o que está é pois dando a entender unha visión de Galicia cara ao mar. Eso tamén acabou falando do litoral. É moi fácil ver que a atención do presidente do goberno e de todo o goberno da Xunta está volcada cara á costa, non? Balcón Atlántico, loita que costou, creo que dixo, sangre e sudor por as competencias do litoral. Falou, por exemplo, dos proxectos de autovías e non falou de ningunha do interior. Por exemplo, falou de diferentes autovías das zonas de costa e non nomeu pa nada a intención de completar a autovía que una Celanova con Portugal, que é un proxecto do interior de Galicia, da provincia de Ourense, importantísimo para establecer relacións comerciais co noso país veciño de Portugal. Esa autovía non a nomeou, xa llo lembrarei pola tarde. Falou de as necesidades de fomentar o consumo de peixe, un produto do litoral, incluso de reclamar ao goberno do Estado a baixada do IBI nese produto, pero non se lle ve que faga ese mismo esforzo, reclamar a baixada de IBI para produtos agropecuarios ou facer campañas de consumo pros produtos que se producen, produtos agroalimentarios da provincia de Ourense e da ganadería. Quer dicir que a min deume a impresión de que ten, como xa dixemos varias veces, unha visión estrictamente, digamos, do contorno marítimo da autonomía, non? O que decimos sempre, o litoral atlántico priorizado sobre o interior. Do resto dos problemas dos que falou, e das súas intencións de goberno en cada tema, tratarémoslos despois na intervención da tarde, pero en todos eles, prácticamente en todos eles, os problemas dos que falou están especialmente agudizados na provincia de Ourense, como detallaremos, os de vivienda, os de emprego, os de medio ambiente. Non solo nomeou das capitales e das grandes cidades de Galicia, solo nomeou a Ourense. Non falou en ningún momento das outras. Pero, curiosamente, solo nomeou Ourense cando falou de cando veu o presidente do goberno por mor dos incendios no mes de agosto. O sea, a cidade que nunca se nomea cando se fala de cousas boas, fálase e noméase cando se fala das cousas malas. O sea, nomeouse Ourense solamente para falar do malo, dos incendios do Brao e de cando veu a Ourense para recordarlle, pois, a Pedro Sánchez os compromisos que naquel momento, que parece ser que foi a última vez que o viu, se comprometeu. Lóxicamente, gran parte do discurso, máis que falar do debate da autonomía, foi falar dun debate en clave nacional. Fartouse de confrontar co goberno nacional e con Pedro Sánchez, que non digo que este mal, pero o mellor non é o contexto o debate de Estado de Autonomía o falar dos conflitos que ten o goberno autonómico co goberno. do Estado, pois, nas diferentes facetas das que falou. Falou finalmente da cuestión da quita da débeda, falou da transferencia de competencias en materia de emprego, en materia de homologación de títulos e de cousas dos inmigrantes, etc. Bueno, en resumindo, entendemos que a intervención do presidente foi totalmente autocomplaciente, unha cuestión de autobombo, prácticamente unha campaña publicitaria, e, unha vez máis, constatamos a pouca atención consciente, polo menos, que lle fai a provincia de Ourense, cuya defensa é a razón de ser de estar nós aquí. Na intervención da tarde, lóxicamente, detallarei moito máis como vin a intervención do presidente. Nada máis, gracias. Salvo que me queiran preguntar algo, que vexo que non, gracias. Hai moito barullo aí, non? Bueno, pois hoxe asistimos a esa primeira exposición por parte do presidente da Xunta sobre o debate do Estado de Autonomía do noso país hoxe, pero parece que falaba de outro país, non? Fixo unha enmenda á súa totalidade de toda esta xestión dos dous últimos anos, porque probablemente lle parecería aínda todavía máis increíble facer ese repaso de 4 meses, de 4 anos, perdón, que leva como presidente e 17 anos que leva no propio goberno da Xunta. Esa Galicia real, pero que é absolutamente irreal, non é a que percibimos todos os galegos e todas as galegas, non? En temas absolutamente fundamentais. Falamos de vivenda, nin unha sola palabra para esas máis de 32.000 persoas que están hoxe inscritas no rexistro de demandantes de vivenda. O mensaxe do presidente da Xunta foi que vayan esperando, porque efectivamente as cifras bailan dun ano para outro, pero todo se adía ao futuro, á construción de novas vivendas. Non hai unha política real para actuar hoxe sobre a vivenda e, sobre todo, a quen máis lle afecta a ausencia desa vivenda, a xente máis moza. En sanidade, con listas de espera como non se recordan dende fai moitísimos anos, esa lista de espera que sopesa sobre todo no ámbito tamén da atención primaria, a mensaxe sigue sendo máis do mesmo, non actuar sobre a atención primaria e, por tanto, un mensaxe absolutamente pobre en materia de sanidade. Son dous problemas fundamentais que perciben os galegos e as galegas na actualidade. O mensaxe industrial, todavía máis fráxil e máis penoso. Pasamos da opacidade de Altri á opacidade de Recursos de Galicia. E a aposta en Galicia industrial non existe por parte do Goberno da Xunta de Galicia. O único impulso debido ás axudas e as apostacións que se fan a través dos PERTES por parte do Goberno de España e dos fondos europeos. Pero que é impulso industrial para o noso país? Cero e máis cero. Falamos tamén de política social. Seguimos sin ter unha política eficaz para cubrir ese baleiro desas 11.000 plazas de residencias que necesitan os nosos maiores en Galicia e o marxen de distancia cada vez se alonga máis. Repetimos as mismas cifras, volvemos a repetir cifras de construción de residencias ano tras ano, pero a realidade é que non se perciben no noso país. Falamos tamén, saben vostedes, como dato anecdótico, canto tempo lle dedicou o presidente da Xunta a falar de financiamento autonómico? Financiamento autonómico, que tantas páxinas de xornais e de información se viviron este ano. 10 segundos foi o que lle destinou o presidente da Xunta a falar de financiamento autonómico. Dos incendios, Galicia está ardendo hoxe en abril do 2026 e o presidente da Xunta se presenta aquí a decir que triplicou os investimentos en materia de prevención e de extinción de incendios con un Pladiga todavía sin publicar. Nada en aposta en vivenda, nada en aposta de sanidade, nada en aposta industrial, nada tampouco en aposta de protección do medio rural. Por tanto, o balance é realmente absolutamente pobre. E como colofón esa anécdota do financiamento autonómico, porque di moito do que non ten e debería ter hoxe un presidente da Xunta, que é acudir aquí ao Parlamento para expoñer cal é o seu modelo de financiamento autonómico. A absunción sobre bonificacións fiscais é unha medida moi clara. Eu reduzo impuestos, pero que o Estado me mande máis carto a través dos impostos. Esas contradicións insalvables, como a mesma que se produce cando falamos das infraestructuras en relación cas autoestradas galegas. Pedimos gratuidade, defendemos a gratuidade, pero nas autoestradas galegas ni unha sola palabra para facer ese camiño. Falla no estructural, falla na planificación e, por tanto, o panorama e a valoración é absolutamente negativa do que hoxe o presidente da Xunta nos trasladou a todos os galegos aquí na Cámara do Parlamento de Galicia. Moi ben. Ben, pois moi bo día a todos, a todas. Desde o BNG, despois de escoitar case durante 2 horas as promesas e a propaganda do presidente da Xunta, o que temos que decir é que este discurso confirma que estamos ante o presidente do estancamento, que nos deixa como legado, despois de 17 anos de goberno, unha Galiza máis débil. Vimos como o señor Rueda actúa como presidente do estancamento e non ten ningún proxecto ambicioso de país, non ten ningún plan de futuro, sino que simplemente ven aquí a repetir en bucle vellas receitas fracasadas, as mesmas promesas baleiras ou a facer anuncios que na maioría dos casos non se cumpren. Creo que é o mellor retrato dun presidente dun goberno que non ten nada que ofrecerlle aos galegos e ás galegas. De feito, preocúpame moitísimo ver como despois deste discurso ningún dos problemas que lle quitan o sono aos galegos e ás galegas van a ter solución. Os mozos e mozas que queren unha vivenda e que están pelexando por os seus soños non van a ter ningunha resposta. Vemos tamén como os problemas que lle preocupan a tanta xente da sanidade, porque hai un deterioro moi evidente, tampouco atopan ningunha medida concreta nin ningún compromiso real para poñer fin a 17 anos onde se estivo poñendo contra as cordas a nosa sanidade pública. Tampouco hai solucións para os problemas da dependencia, non? De feito, o que vemos é que a alternativa do presidente da Xunta é que mulleres precarias cuiden por 400 euros o mes as persoas dependentes que o seu goberno non é capaz de atender con máis de 14.000 millóns de euros de orzamento cada ano. Creo tamén que hai que sinalar que o presidente da Xunta non fixo ni unha soa mención á violencia de xénero, ni unha soa mención ás políticas de igualdade, deixándonos claro a deriva ultra dun Partido Popular que nin tan siquera neste debate é capaz de nomear as mulleres. Eu creo que a mensaxe que nos lanza. o presidente da Xunta é que as mulleres deste país non podemos agardar nada del. O contrario, a súa única medida é que as mulleres estemos precarizadas, manténdonos no rol de coidadoras. Vemos, polo tanto, a un presidente sen impulso, sen ambición de país, un presidente sen proxecto e que representa claramente o estancamento cando Galiza ten todo para avanzar. E frente a este presidente do estancamento, desde o BNG imos amosar durante a sesión de tarde que temos unha alternativa de goberno para este país, que temos confianza nos galegos e nas galegas e confianza nas posibilidades que ten Galiza e que temos un proxecto ambicioso para que Galiza sexa unha das nacións máis avanzadas do mundo, porque nós temos claro que Galiza merece máis e que Galiza pode máis do que representa o goberno e o presidente do estancamento do Partido Popular. Hoxe pola tarde daremos de voz a todas esas persoas que están preocupadas porque non poden acceder a unha vivenda. Daremos de voz a esos mozos e mozas que tiveron que emigrar ante a falta de oportunidades. Daremos de voz tamén aos nosos sectores productivos que, desde logo, o Partido Popular nin apoia e que demostra que non ten ningún compromiso con eles, non? É evidente cando se nos di que o futuro, por exemplo, dun sector como o sector pesqueiro é a súa liquidación para que as eólicas podan seguir facendo o seu agosto con Galiza. Desde o BNG falaremos de como mellorar a sanidade pública, a vivenda, de como darlle futuro a Galiza, de como defender a nosa lingua e a nosa cultura e tamén falaremos de políticas de igualdade e de como incrementar a nosa capacidade de decisión nun momento no que temos pois unha situación internacional verdadeiramente preocupante que nos obriga a construir unha Galiza máis forte. E esa Galiza máis forte podemos construíla desde a convicción de que os galegos e galegas somos un pobo capaz, que temos recursos que temos que poñer ao servizo da nosa economía e, desde logo, desde a convicción de que Galiza merece e pode máis do que lle ofrece neste momento o goberno do Partido Popular. O señor Rueda demostrounos que é un cabalo de Troia dos grandes lobbies económicos e mineiros, demostrounos que non ten ningún proxecto de futuro para este país e fronte ao presidente do estancamento, eu quero dicirlle aos galegos e ás galegas que é posible darlle a volta á nefasta xestión que nos deixan estos 17 anos de goberno do Partido Popular con confianza nas nosas propias forzas e con medidas como as que representa o goberno alternativo do BNG. E eu, pois, pola miña parte, nada máis. Non sei se queredes facer algunha pregunta. Ben, pois moitas grazas. Sí, podemos, cando queirades. Bueno, pois moi bo día, moitas gracias. Creo que compre comenzar recordando o obvio. En Galicia sí, en Galicia hai normalidade política, en Galicia hai estabilidade institucional, en Galicia se aproban orzamentos todos os anos e en Galicia sí se celebra o debate de política xeral. Un debate de política xeral que creo que foi unha excelente ocasión para que fixéramos, fagamos e sigamos facendo balance desta metade de legislatura. Un balance que creo que arroxa un resultado moi claro. Galicia ten un presidente que cumple. E hoxe veo aquí a dar conta do cumplimento deses compromisos que adquiriu cos galegos nas urnas e que os galegos reafirmaron, ademais, de maneira moi mayoritaria. O 85% das medidas do programa electoral do Partido Popular de Galicia xa están aprobadas, xa están en marcha, xa se están executando. 100% de execución nos orzamentos cada ano, e isto demostra que temos un goberno que sabe o que fai. Ademais disto, o presidente aproveitou hoxe para poñer o foco sobre as prioridades, non do goberno, as prioridades dos galegos. Hoxe escoitamos debullar Moitas propostas no ámbito da vivenda, no ámbito da sanidade, no ámbito da dependencia, no ámbito da fiscalidade, e todas elas cun obxectivo común: achegar e facilitar o acceso a estes servicios aos galegos que máis o precisan. Creo que Galicia pode estar orgullosa dun presidente que está pegado ás necesidades da rúa, da xente normal, deses galegos que demandan que fagamos menos discursos e que demostremos feitos, obras, e así o está facendo o goberno. Un goberno que non se esqueceu de falar de futuro, do futuro de Galicia, de oportunidades de futuro como pasan polo desenvolvemento do noso rural, como o desenvolvemento e potenciación dos nosos sectores primarios e por oportunidades tan evidentes para case todos como pode ser o próximo Xacobeo 2027. Polo tanto, o que estamos é ante un discurso no que o que se puxo en valor foi o moito feito, donde non se eludiu en ningún momento a realidade do noso país e cales son as medidas que propón este goberno para afrontar esas dificultades, e do mismo xeito que este goberno compromete axudas, compromete actuacións, demanda axudas e demanda actuacións. Este goberno é un goberno leal e o que pide é lealdade. Lealdade non co goberno, lealdade de todas as administracións con Galicia. Polo tanto, creo que foi un balance acaído, equilibrado e, dende logo, que causou unha gran satisfacción no Grupo Parlamentario Popular. Esta tarde teremos ocasión de contrastar propostas, de contrastar discursos e, unha vez máis, se porá de manifesto o que creo que xa a inmensa maioría dos galegos saben, que hai unha Galicia do sí que representa o goberno, hai unha Galicia do sí que representa Alfonso Rueda e hai unha Galicia do non que representan os que xa todos os galegos saben. Pola miña banda, máis nada, e únicamente pois poñerme a vosa disposición por se houbera algunha cuestión ou pregunta que queirades formular. Pois moitas gracias, mirámonos esta tarde.